Esta despedida do ano non a podía facer eu só, preciso unha persoa xoven, dinámica. Un aplauso para Iván Iglesias de Uqué. Que tal, Iván? Hola, Diego Freire. Mua, mua, que Hola, tal? Diego Freire. Boa noite a todos e a todas. Que tal? Tiñamos este sitio que é un marco incomparable para tomar as uvas coas badaladas da catedral. Aí pero está bueno, a catedral. Ainda que non se vexe. ainda que non se vexa porque debe ser que o bispado non ten para pagar a luz dun monumento. Cousas que... Sonarán as campanadas, poderemos contar con eso. Bueno, se non sonan, faremos para que sonen. Porque, bueno, como o reloxo da catedral tamén vai unha hora atrasado... Todo ben na igrexa, está todo maravilloso. Bueno, tengo espírito de Ourense, a ourensanía. Trouxen Fantástico. uvas, quérelas? No, eu trouxen, eu son máis iconoclasta que ti, eu trouxen mandarina, A mandarina. porque son así moderna e me apetece unha mandarina. Pois uvas, tu mandarina, Sí. e temos aí que, o que hai que ter, non? O que é un... Lambrusco. Un lambrusco. Sí, porque es que os benjamines entraban a un precio, Iván Iglesias, que non nos daba orzamento para nada. Quero decir, contame, Iván, que pides a este novo ano? Vivir do conto. Bueno, Que difícil, hai que ter esperanza na vida, Hai verdade? xente que vive do conto, eh? Sí, mira, aí detrás da catedral está o Concello, así que hai... Pensei que iba a dicir directamente a catedral. Xa nos metemos con todo, bueno, da igual. Bueno, tamén poderíamos dicilo, pero Hai que tampouco... facer explicación de como funcionan as badaladas. Eso sí. ten que ser, non? Sí, claro. Según nos achegamos ás 12 da noite empezan os 4 cuartos, non? Un tolón. No, primeiro o carrillón. O carrillón. Aquí non hai carrillón, en Ourense non hai carrillón. Non hai carrillón, somos tan pois non hai modernos. carrillón. No. Directamente temos cos 4 cuartos que fan tolón. Tolón. Claro, Pois son 4 cuartos. E inmediatamente despois deses 4 cuartos veñen as badaladas, que son 12 badaladas. Así con cada unha uva, unha pasa, Unha mandarina. E tú darás 12. Bueno, sí. Afoga Diego Freire en directo. Por nada, tú que lle pides ao novo ano? Eu nada, que me quede como estea. Xa chegamos a unha idade, Iván Iglesias. Que é mellor quedarse que ir para baixo, non? Para baixo moito tampouco se pode ir, non vamos a... Pero estamos nunha noite especial, de festa, de alegría. Estou moi Penso nervioso. que xa van sendo horas, Xa van non? sendo horas, sí. A ver, veñen aí, non hai carrillón, por lo tanto vamos directo aos 4 cuartos. Primeiro, tolón, vamos para las dadas. Venga, corre. 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ¡Feliz Año Novo! Ay, bien. Non pasa un pouco aí, Iván, non Venga, vamos a moderarnos, verdad? a ver, un gorriño habrá que darle. ¡Feliz 2026! 2026. ¡Qué maravilla! Diego Freire, Empezar o ano con contigo. gusto, recibir o ano unha vez máis. Noticias Sí. dispersas ou que aquí. Devolvemos a conexión a Diego Freire no andén primeiro, a ver como está o ambiente por aí. Hai festa ou non hai festa, Diego Freire? Cortamos ou non cortamos?